Tras facer historia o pasado mes de abril cando foi proclamada nova reitora da Universidade de Santiago, a ribeirense Rosa Crujeiras realizaba esta mañá a primeira visita oficial ao seu concello natal. Temos o prazer de recibir aquí no noso concello de Ribeira a que é a primeira reitora da Universidade de Santiago despois de máis de 500 anos e que, polo tanto, pois para nós, eu como primeira alcaldesa tamén deste concello me sinto pois enormemente orgullosa de que unha veciña de Artes pois teña acadado un mérito semellante que creo que é sinónimo pois de que a parte femenina das persoas está pois subindo moitísimos peldaños, está dando moitísimo exemplo á sociedade, estamos pois como non rompendo tamén pois todos esos teitos de cristal. Ademais de ser recibida pola alcaldesa e outros membros da corporación, a reitora mantivo un encontro con medio cento de alumnos que cursan o cuarto ciclo universitario no Centro Cultural Lustres Rivas, un programa que converteu a Ribeira na primeira sede externa da USC. Pois agora coa visita, non, o estudantado do cuarto ciclo universitario, non, estudantado da nosa universidade, eu creo que é unha maneira de exemplificar tamén o labor que ten que ter a universidade, non, na súa conexión coa sociedade, non. Mais aló das nosas aulas, da investigación que facemos, que transferimos tamén ao tecido productivo, está esa conexión co social, non, esa conexión con todas as persoas que ao final son as que nos sosteñen como entidade pública, non, e as que tamén temos que devolver, non, parte do que nos dan, cando menos parte, e creo que a través destas iniciativas como cuarto ciclo universitario facemos unha labor importante tamén na formación da cidadanía, sobre todo nun contexto social e económico de tantísimos cambios, non? Precisamente o Concello de Ribeira é pioneiro na formación de adultos, posto que o programa Camiños de Coñecemento e Experiencia para maiores de 50 anos iniciará este venres a súa 10ª edición.